13 marcas presentarán os seus coches na Feira de Vehículos Híbridos Eléctricos de Ribeira. Esta cita co automóvil terá lugar a fin de semana do 20 e 22 de xuño e estarán en exposición máis de 120 modelos. A Praza de España de Ribeira será un ano máis o epicentro da automoción do Barbanza e de Galicia coa celebración da Feira do Automóvil Híbrido Eléctrico. Vivirase a sexta edición desta iniciativa impulsada por a Asociación de Empresarios de Ribeira, en la que colaboran a Xunta, a Deputación da Coruña e o Concello. O presidente da patronal, Francisco Martínez, afirmou que están moi satisfeitos por poder contar de novo con esta feira, que crece ano a ano e que nesta ocasión celebrase do 20 ao 22 de xuño. O referente tanto a nivel comarcal como a toda a comarca como fora da comarca, unha actividade que, como digo, naceu no 2019 para que, digamos, a xente empezara un poquinho a conocer o que son, digamos, os coches eléctricos e híbridos, non, que estaban salindo ao mercado. Que desde a asociación o único que queremos é que a xente conozca este tipo de produtos sin ter que desplazarse para poder velos e poder preguntar e asesorarse de como van a ser estas unidades que, digamos, a día de hoxe están as implantando un pouquiño forzosamente para polo menos a xente que sepa realmente o que se está levando a cabo. Reafírmase a aposta por desenvolvela na Praza de España, onde nesta ocasión estarán expostos os vehículos de 13 marcas. Son moitísimas horas de traballo, moitísimo tempo que lle dedicamos para que, digamos, Ribeira teña un poquinho referente o que é o tema do coche eléctrico. Ano tras ano estamos vendo que a praza nos está quedando pequena, pero en ese sentido temos que facer encaje de bolillos para que todas as marcas que queiran implantarse con nós en esta feria, pois lle demos un espacio e unha ubicación aí na Praza de España. Este ano tuvemos que ampliar un pouquiño máis, que, bueno, temos aí unha marca que ao final quiso apostar tamén por estar aquí en Ribeira, para que tamén a xente de Ribeira conozca e poda tamén ver e disfrutar un pouquiño como son este tipo de coches. Xa que Tesla ven de incorporarse á cita, trátase dun mercado alza e o ano pasado esta feira atraeu a máis de 3.000 persoas chegadas de diferentes puntos de Galicia pola cantidade de marcas e vehículos que se poden coñecer. Que as marcas quérense mostrar, para Ribeira van a vir as últimas unidades dos modelos que están ahora mismo no mercado, vai a ser un escaparate para todos importante, incorporamos a posibilidade de que os coches con ceita ou ben, se hai disponibilidade no momento, se poidan probar, que é algo que eu estou dentro do sector, pois animo a todo o mundo que é un produto que se ten que probar, un produto que encaixa a máis xente da que se pensa, porque a optimización de consumo e o beneficio co medio ambiente pois está máis que demostrado. E recordou que Ribeira é un referente e ten exclusividade neste apartado. Trátase dun escaparate moi importante, pero sinálase que a praza estase a quedar pequena, polo que non todas as marcas interesadas poden estar. O tenente de alcalde de Ribeira, Vicente Mariño, reiterou o compromiso do Concello no apoio á asociación e ás súas actividades. Conocer que, gracias a la Asociación de Empresarios, Ribeira también tiene una serie de actividades, como pueden ser lo que se va a realizar a lo largo del verano. Tenemos ese Vía Mare, este Gastromar, esta Noite Aberta que hubo, y todo ese conjunto de actividades que están presentándose día tras día y semana tras semana desde esta asociación son actividades que mueven y unen, como lo que estábamos diciendo antes, hacen sinergias en distintos sectores. Esta feria, que es la sexta feria, yo he asistido a estas últimas y veo un auge que no sé si eso en ventas cómo se está traduciendo, pero desde luego veo un gran interés. Feira a que se invitou a toda a veciñanza de Ribeira, da comarca e de fora para visitala. Durante os días 20, 21 e 22, que será o vindeiro fin de semana, e que poidan ver, disfrutar de Ribeira, disfrutar de toda a hostelería que hai en Ribeira, disfrutar do comercio de Ribeira, que ao fin e ao cabo o fin último da nosa cometida aquí nesta asociación é que sean sinerxias que se conxugan para poder manter viva a cidade.